O alcalde Noiés considera que o contencioso aberto polas dúas formacións da oposición non ten apenas percorrido, posto que, insiste, o orzamento cumpre estritamente coa legalidade. Con respecto á ausencia dunha partida consignada para os gastos da RPT, o rexedor lembra que existe unha sentenza xudicial que declara inaplicable a relación de postos de traballo. O relativo á relación de postos de traballo hai unha sentencia que a declara inaplicable, por tanto, desde o grupo de goberno fíxose o apropiado, sendo cautos e non dotando unha cuantía, tendo presente que era un tema que estaba xudicializado. A sentencia acaba dando a razón sobre a súa non aplicabilidade nos termos en que estaba plantexado. Por tanto, entendemos que un dos argumentos que utilizou tanto a oposición como o concelleiro tránsfuga para votar en contra dos orzamentos pois se cai polo seu propio peso. En relación ás cotas da mancomunidade, principal argumento no que se sustenta o recurso, Freire indica que se vende facer efectiva a liquidación das cotas do presente exercicio por valor de preto de 300.000 euros. O Concello de Noia vende facer o pago da liquidación correspondente ao exercicio 2024 e vende pagarse estes últimos días unha cuantía de en torno a 360.000 euros para facer frente a esa última liquidación, e dos concellos de toda a mancomunidade, dos 9 concellos, o que ten, digamos, máis adiantado esos pagos. Neste momento só hai 2 concellos que fixeran frente ás cotas liquidadas e un deles é Noia. Neste sentido, entenden que o Goberno actuou con total responsabilidade ao plantexar a cuestión de confianza, que permitiu aprobar o orzamento co fin de poder facer efectivo o pago a proveedores, principalmente pequenas empresas locais que prestaron servizos ao Concello.